Xa falta menos para que a Feira Celta de Porto Son devolva as rúas da vila ao pasado durante a última fin de semana de xullo, os días 27, 28 e 29 deste mes. A inauguración dará comezo o venres ás 5 da tarde, cando o mercado celta abra as súas portas con máis de 100 postos de artesanía. Faltan xa escasos 10 días para que un ano máis se volvan a abrir as portas do poblado celta de Porto do Son. Esperamos que durante estes 3 días todos pois nos mergullemos en ese pasado, en esa maxia que envolve as nosas calles durante eses días, que todos nos disfracemos de celtas e disfrutemos de todo o que nos ofrece esta feira celta. Outro dos convidados a este acto de presentación foi o xerente da empresa Rivendel, Pablo Llorente, que por segundo ano consecutivo encargarase da programación e realización desta festa. Este año como novedades, tenemos máis música que el año pasado, que se nos quedou un poquitín escasa, entonces este año potenciamos la música y tendremos al grupo Turdión con su espectáculo Grimorium, al grupo Dolta Gabar de Portugal, y a Os Brinqueiros, que es un referente aquí en la música gallega. Como pratos fortes, as actuacións dos grupos Inside the Fantasy e Subumbra, ambas as dúas na noite do sábado. Considero que é importante pues a implicación de todos os veciños aquí do concello, vestíndose, ataviándose con traxes para recrear a época, e tamén a espectacularidade dos espectáculos de gran formato que vai haber este ano, creo que non van a pasar inadvertidos. Se o tempo acompaña, todo aquel que se achegue durante a próxima fin de semana a Porto do Son desfrutará, entre outras cousas, de música en directo, espectáculos circenses e contacontos para os máis pequenos.